para que nos o podamos ver, se tal como tenemos un receso, e celebramos este pleno en outro momento, porque si estudiamos e podemos debatir que é o que dice técnicamente ese informe é mediante outros especialistas na materia. Pero o que me emitra nada máis especialistas na materia é que as festas se poden facer aplicando medidas preventivas. E o que dice o resumen final para un cálculo da área das calles que están afectadas, vale. Que dice vostede que hai un tapón da domingo, eso está tratando de prevención. O sea, hai unha policía local, hai unha guardia civil, unha pequena colchoneta, se a policía local, a guardia civil e o pide. Eu non tuve ningún problema con os feriantes, ningún. É algo vostede, cuando a vida se pora a ver, baixo os informes técnicos correspondientes para que non lle teña ningún prejuicio. O espacio da dársela cuando a DIF destina 200.000 euros a una obra que la Rúa rechazó. La alcaldesa Benigar critica que el Concello no fuese preguntado y el PP insiste en que se haga la obra. O sea, usted rechazó esta obra que estaba adjudicada para hacer un paso por debaixo da vía, e non sei se isto todo o que ve, parece ser que sí, e dende aquela, ou por lo menos desde que pasou isto, perdimos o espacio de que ahora están solicitando a DIF. Non sei se